a Xunta de Galicia ven de comunicarlle ao Concello de Carballedo que o centro de día e o fogar residencial que o Concello tiña planeado facer nos edificios do colexo finalmente terá que esperar. Nestes momentos non hai partida económica para facerlle fronte. Seguía un longo proceso, que donde se empezou primeiro por a desafectación dos locais e despois por, a, por as autorizacións correspondientes tanto para un como para o outro por parte da Xunta de Galicia. Neste momento, Eh, as autorizacións están encima da mesa, as autorizacións para a construcción e para o funcionamento de tanto do fogar residencial como do centro de día, o único que sucede é que de momento non hai o, o financiamento necesario para leválo a cabo. A xunta, claro que dí, se si o quere facer vostede, evidentemente eh, está en condición de facelo porque ten todos os, todos os permisos, pero iso non é o caso Nos non vamos a facer lóxicamente con fondos municipais ese, ese fogar residencial e ese centro de día entre outras razóns porque non existen esos fondos, lamentablemente entón, bueno, como se explique outro día no pleno, pois estamos intentando que de algún xeito se, se acaden esos fondos por parte da Xunta de Xonte Galicia e, bueno, esperemos que ao longo do tempo, se xa posible que, que a Consellería de Benestar Social, pois, pues, nos nos remita as achegas necesarias para ofrecerlle o fronte a esa obra. Unhas achegas que, segundo o rexedor de Carballedo, non se trata dunha resposta negativa da xunta, xa que en canto a xa unha partida económica será concedida non se nega, o que pasa é que nestos, momentos as dificultades que ten a Xunta de Galicia pois son de todos coñecidas non só so a Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia o a Administración Central do Estado, bueno, todos os cidadanos ven como estamos nestos momentos, estamos nunha etapa de profunda crisis económica financiera que todos estamos vendo todos os días como o estado necesita endeudarse todas as semanas do orden de millóns de euros, o sea, pouco menos que o presuposto da Xunta de Galicia para todo o ano e necesita endeudarse para cubrir eh para achegarlles o o que recauda en impostos todos os días para poder cubrir, pois pues, os gastos que que ten eh, que ten. Entón, pois pues, isto é o que hai. Eh, nós que non podemos eh inventarnos pois o diñeiro porque non se pode, o sea, o dinheiro é o que é e, e nós non podemos empezar a facer obras sin ter con que pagarlas iso é unha evidencia e é unha realidade que, que, que por outra parte é imposible vamos, sin que nos quixéramos por non sería imposible entón, pues, bueno, eh, dentro de iso, dentro da escasez eh, eh, presupostaria pues, intentaremos eh, a quedar, eh pues, un financiamento e bueno, neso estamos, a Xunta está estudando a maneira de de poder ter un hueco para para en nesta obra que non deixa de ser importante para para